Ola de novo, que tal? Estamos xa de volta en tempo de entrevista. Compartimos o preguntoiro deste luns co presidente da Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, Jesús Chenel. Boa noite. Hola, boa noite. Gracias. Visítanos vostede unha semana despois dunha asamblea da asociación que supoño que ademais de para adoptar os acordos da orde do día serviría un pouco para ver como están os ánimos, non? Entre os socios, que a día de hoxe pode ser significativo escoitar a opinión dos empresarios do Tambre. Así é, hai unha semana que si houve asamblea anual. Bueno, ben, non foi nada distinto á asamblea de outros anos, sempre hai cousas, preguntas, cousas que actualizar. Os ánimos non é difícil de ver como están, pero a todas estas temos que facerlle frente á realidade, e tampouco con que perdamos os ánimos vamos deixar de ganar máis ou ganar menos. Por lo tanto, desde a xunta directiva, os mesmos empresarios estaban ali, temos ganas, temos ánimos, temos ganas de que isto se recupere dunha vez, temos necesidade de crear empleo, temos necesidade de ter financiación, temos moitas necesidades, en ese camiño traballamos, e basouse un pouco a asamblea en este tema. Pero o que ti preguntas, os ánimos siguen, eso nunca pode decaer en un empresario, sigue tanto como que lle decaer a empresa, entonces non, creo que non vai existir. Bueno, pois está ben ver que alguén ten os ánimos altos, non, neste momento, porque a pé de rúa non se percibe que haxa demasiado optimismo. Se vostede di que na Asociación de Empresarios, bueno, pois se vai aguantando o tirón, ben está, non? Somos unha asociación dinámica, entonces vaise aguantando o tirón con moitos sacrificios. Bueno, alguna empresa se cerrou, pero tampouco son empresas de un número importante, ainda que si alguna fuerte cerrou, pero dado o contexto no que estamos metidos, non cabe duda que non íbamos ser os únicos que íbamos a quedar intactos. Ora, eu sempre digo, é unha área empresarial con empresas moi ben asentadas, a Dios gracias en instrumentos, empresas que levamos moitos anos traballando, que temos problemas, que duda cabe, pero que, bueno, eu creo que resistiremos se é verdade, e podemos creelo que nos quedan 6 meses a partir de junio para que isto se empece a recuperar. Si levamos aguantados 5 ou 6 anos, eu creo que tamén aguantaremos 6 meses, un pouco en esa base é o optimismo que nos queda, ver que xa queda pouco tempo para empezar a crecer e a crear empleo, en caso que os políticos tiren a verdade, se é que o saben, claro. Bueno, antes de falar da situación máis xeral, volvendo a esa asamblea, un dos asuntos que ia a esa reunión eran as contas, non, da asociación. Bueno, unhas contas que, como se pode dicir que están as arcas da Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre? Bueno, pois as arcas da Asociación do Polígono do Tambre están todos os anos igual, porque eu creo que debemos ser unhas das poucas, ou a única, que non recibimos ningún tipo de subvención para o que é a asociación en sí, non? Entón, a Asociación do Tambre, pois, mantense e vive ca cuota dos nosos asociados. Por ese tema, adaptamos os presupuestos sempre realmente a cuota dos asociados. Que nos pode ocurrir? Pois pode nos ocurrir que se o cierre de empresas chega a ser masivo, entón, sí que se pode resistir, resentir a economía da asociación. En un principio non está previsto que eso suceda, por lo tanto, aprobaronse as cuentas do 2012, aprobouse o presupuesto para o 2013, temos a seguridade, porque non vamos pensar que sea outra maneira de que se vai a manter, de que as empresas, eu creo que as que tiñan que cerrar, xa cerraron, entón somos unha asociación saneada en ese punto, non facemos máis que o que podemos facer, porque como tampouco recibimos subvención de ningún tipo, pero vamos sin moitos anos e vamos a seguir en ese camiño. Pensamos que poida que sea unha empresa que non vai a cerrar. Non reciben axudas porque non as solicitan, porque non a necesitan ou porque non llelas outorgan esas subvencións? Bueno, pois mira, pode ser todo un cúmulo, pero algunha vez que as solicitamos xa non nos concederon, xa case desistimos, non? Entonces, xa procuramos alargarnos, que eu, en certo modo, é como penso que debe de ser. Debe de ser unha asociación de empresarios, non debía de ter necesidade de ningún tipo de subvención, salvo para cosas que fai. Nos, por exemplo, subvencionan os cursos, alquilan os locales que temos para esas cosas, pero decir, subvención pura dura, toma, aí che van 5 euros ou 5.000 ou 20.000 para que os dediques ao que realmente é a asociación necesita. Non, esa subvención non a temos. Eu prefiero non tela.
Non sei se iso é unha crítica tamén, se botan en falta, pois iso, que algunha administración lles bote unha man ou non. Confía vostede en poder sobrevivir así? Non cabe duda que se nos botou a man, benvida sea, pero tamén digo que igual que a nosa non recibe, non debía recibir ninguna outra, pero é unha cuestión de filosofía máis, non? Exactamente, polo menos hasta agora non era así, a nosa asociación non recibía, pois ao mellor pedimos pouca subvención, ben é certo, pero algunha vez que recibimos tampouco se nos concedeu, non? E sigo dicindo que eu son dos que penso que as subvencións axustas e necesarias. É para cousas moi puntuales, pero non para unha asociación de empresarios como que non o vexo. Isto chamaríase tirar pedras contra o propio tellado. E algún que me este escoitando, que me escoite dirá, pois mira ti de que forma, cando queremos todos subvencións, este vai a dir que non, pois non. Vamos a tratarnos ao que dos nosos asociados, debían ser todas asociacións políticas, de todo, empresariales, sindicales, todo o mundo ten que vivir do que gana, e a partir de aí que se arreglan como se pode. Dicía vostede, sobreviven cas cotas que pagan os socios, e se non hai máis peche de empresas, pois as cousas non van ir moi mal. Xa teñen cuantificado cantas empresas pecharon dende que comezou a crise no polígono do Tambre? Sí, temos cuantificado as que pecharon, temos cuantificado as que poden pechar. Non cabe duda que se isto fora un cierre de empresas importante, os presupuestos tendríamos que adaptarlos ás novas circunstancias. Pero, en principio, non está previsto. Os presupuestos aprobáronse, algún recibo ben de volta, algún máis que viña fai uns anos, pero, bueno, eu penso que vamos a salir adiante sin facer moitos retoques. Cantas empresas tuveron que botar o peche dende que comezou esta crise no polígono? Pois non moitas, o que pasa é que houve algún importante, con a cantidad de traballadores xa importante, despois o que si houve máis peches, que todos son importantes, non cabe dúda, unha empresa que ten un empresario, un empleado, pois é unha empresa importante, unha que ten moitos máis. O que si houve foi máis cierre de franquicias, de empresas de unha persona, de 3 personas, pero empresas importantes, bueno, todos sabemos, non sei se vale a pena que diga que hora, pero tampouco foron máis de dúas ou tres empresas que pecharon xa con un número de traballadores pois considerable. Eu penso que a partir de aí isto debía quedar zanjado. Estás a levar mellor que noutras áreas empresariais, non? De outras cidades galegas. Sí, eu que dixi antes, é un polígono que leva moitos anos, hai empresas moi asentadas de toda a vida, xa de seus abuelos ou bisabuelos. Eu creo que en eso nos está favorecendo en instrumentos que non haxa máis cierres. No mesmo sentido, non hai ao mellor tantos peches, pero si sabemos que hai moitos seres, moitos expedientes de regulación de emprego, non? En moitas empresas. Iso tamén afectará na economía das empresas, dos traballadores, obviamente, pero tamén da empresa. Sí, eso é verdade. Eso sí que, pois, seres sí que hai. Eso é inevitable, porque tú imagínate, eu creo que o tema dos seres pois se critica, non é bo, quizás que non tiña que haber existido, se existe polo que está pasando. Pero, entonces, se non houbera este sistema, entonces sí que habría máis cierre de empresas con toda a seguridade. Non pechan, pero tampouco poden afrontar novos proxectos, non? As empresas, nin as do Tambre, nin as de ningún outro lado. Falo, por exemplo, da falta de financiamento, non teñen moito a onde recurrir os empresarios para emprender novas liñas de negocio, novos proxectos. Pois eso, quizás que sea o problema máis grande que se encontrou xe calquer empresario, a falta de financiación. Non podes xa presentar ningún proxecto porque non hai financiación. E a financiación, ainda máis grave todavía para os empresarios, é que a financiación que tiñas, pois que empresas que coñecemos, que toda a vida se portaron cos bancos como hai que portarse, porque se debes de pagar. Agora, se lle ve recortada as súas pólidas, se lle ve recortado se quere pedir outra financiación nova, entonces eso, con este sistema, con este panorama financiero, é imposible que un empresario poida pasarlle pola cabeza algo que sabe que en principio xa non se vai a poder realizar. Eso sí que é un tema que as administracións aí tiñan que velar por ese asunto. Ou hai financiación ou as empresas quedan paralizadas. As que aguanten van quedar como está, pero proxectos non habrá. Se non hai proxectos novos, tampouco vai haber creación de empleo. Non é unha demanda nova, non? Que lle fan as administracións aos empresarios. Se as administracións din que estamos próximos á saída da crise, algúns políticos teñen o dito, pois o mellor é que se van dar pasos nese sentido. Sí,
que che dicía antes, quedan 6 meses, pero teñen que apurar, porque 6 meses pasan volando. Todo o que se anuncia que sí, porque tantos cartos dedicados a pymes, a mediana empresa, pois calquera entidade bancaria, os anuncios están aí, non estou inventando eu, pero despois a realidade dicta moito do que é cando chegas a falar co director do banco, a verdade é que non se parece nada ao que sale dos anuncios. Falase máis de emprendemento, non? Que de empresas xa consolidadas. As dúas cousas son importantes. O emprendemento, claro que é primordial. Un país que non haxa emprendemento, pois mal vamos, quedamos estancados. Pero incluso os que xa non están emprendendo, que xa están asentados, tamén necesitan cousas para vivir. E unha empresa, por moi asentada que este, quere crecer. Non lle chega con quedarse aí nos 4, nos 5, nos 20, non. Se é un empresario, como somos, o queremos é cada día crecer. Entonces, si tampouco temos financiación, pois non somos emprendedores, pero queremos seguir ampliando o negocio e emprendendo de novo. Se o temos cortado, vamos a ver se aguantamos co que temos, pero iso non avanzamos, nin creamos máis empleo que do que xa hai, non? Quería lle preguntar tamén por outro asunto máis estritamente municipal, que ten que ver cos vados que teñen que pagar os empresarios do polígono do Tambre. Nas últimas semanas houbo certo rebumbio, non, en torno a esta taxa, porque sabemos que algúns empresarios amosaron o seu malestar por recibir esa notificación de cobro, dendo o Concello que o que estaba a pasar é que uns pagaban e outros non. Bueno, eu creo que o Concello ten que ser consciente do que está pasando, do que se está atravesando. E se xa é unha cidade onde o IBI che sube un porcentaje elevado, onde che adelantan o cobro 6 meses. Oye, non inventes outro imposto que xa nos chega bastante co que estades facendo, non? Entonces, non é certo que uns paguen e outros non paguen. O do vado, se ti pides un vado e cho dan, bueno, pois cho cobran, razonable. Pero ti o pidiches, foches ti o que foches ali a pedilo. Ora, se cho impoñen, é moi distinto. Eu non o quero, non o necesito, pois para que teño que ter un vado. Bueno, pois se a lei hai que ter vado, pois habrá que ter vado. O que ocorre é que aquí creouse algo, falta de entendemento, falta de coordinación, falta de ter as reunións que había que ter antes. Entón, os asociados do Tambre pois sentíronse moi molestos porque de non ter vado, de non ter nada que che autorice que se ti mañá deixes un coche diante dunhas instalacións, a policía veña che o saque porque non estás pagando nin tes nada, non? A que che cobren 4 anos atrás, máis que che cobren 5 anos, cos seus intereses correspondientes, pois non nos parece de recibo, cando non tiñamos ninguna seguridade que non nos poderan atracar a entrada. Iso foi o que máis disgustou a xente do Tambre. Que ora houve reunións co Concello, houve reunións que a Concellala de Hacienda, van por un moi bo camiño, todo hai que dicirlo. Esperamos de chegar a un entendemento satisfactorio para os empresarios e para o Concello, e temos que empezar a falar. En un principio non podíamos estar de acordo nin a asociación nin os asociados de ter que pagar esos 5 anos atrás, que se non pagamos antes foi porque non nos pediron, que se os tiñamos que reclamar, pois tampouco sabíamos, que o desconhecimento da lei non che vai a dicir que non tens que pagar, pois todo cabe en eso, pero bueno, creo que... Porque de que cifras estábamos a falar que teñen que afrontar os empresarios? Depende un pouco tamén, non? Pois eu as cifras correctamente en carto non o sei, pero xa non se trata ao mellor de cifras que tamén, pero quizás que o problema máis grande é ver como che querían poñer un impuesto de 5 anos atrás cando pensábamos que non tiña ningún sentido, non? E seguimos pensando ainda máis porque todas as empresas do polígono do Tambre, como outras, pagamos por a nosa actividade que desarrollamos. Ti pagas unha actividade económica porque tes unha cafetería, porque tes un comercio, porque tes un taller, por lo que teñes. Entón, se ti pagas por esa actividade económica que desarrollas, como podes desarrollala se non podes entrar ao teu negocio? Se hoxe tedes que pagar para entrar aquí á televisión, pois non sei se sería correcto ou non sería correcto, pois é unha actividade, non? En ese punto estamos estudiando, non sei se iso vai a ser legal, correcto, ou como se pode chamar, pero sigo dicindo que hai un bo ambiente, que hai unhas reunións que estamos tendo, que seguimos tendo, e penso que vai ser unha salida boa, como xa nos gustaría que fora do primeiro momento. A mágoa é, di vostede, non ter tido estas reunións antes, non?
Justamente. E con estas reunións antes non hubiéramos chegado a todo este tinglao, todo este movimento que para nadie lle gusta que chegue unha citación do Concello seguindo xa lo que dir, pero se non lle, como che vou a pagar? Bueno, que queres que che diga? Imagino que nestas reunións estarán vostedes a falar de máis asuntos, non? Porque para solucionar o tema do vado, o mellor non farían falta tantas xuntanzas. No, en estas concretamente foi, logo podes falar de outra cousa como podes falar de fútbol, pero non, foi concretamente para o tema de vados. E calculan cando chegarán a un acordo? Pois non o sei, non o sei, pero calculo que non será tarde, calculo que non será tarde. Vai ser un acordo bo. Vai ser un acordo bo para quen? Para o Concello ou para os empresarios? Ningún empresario, creo que ningún ciudadano se nega a pagar o que tens que pagar, porque a lei está aí, hai que cumplirla. E se a lei dice que temos que pagar vados, pois pagarémolos, sin lugar a dudas. Pero negociaremos, viremos que pagaremos os metros que realmente ocupamos, porque viñan medicións de metros, máis metros que os que había. Bueno, eu creo que foi a cousa un pouco prematura. E ao mellor non pagar, bueno, pois os 5 anos que se lle reclaman todos xuntos, ou algo así. Por aí irán tamén os podría tiros. ir, pero é que non, en este momento, digo aquí, públicamente non estaríamos nunca de acordo que se nos cobren os 5 anos, nin aplazando, nin sin aplazar, porque non nos parece xusticia, sencillamente por eso, non é por outro motivo. Non nos parece xusticia que os queran cobrar 5 anos, cando nós nin o comemos nin o bebemos, nin tiñemos, como che dicía ao principio, nin unha seguridade de que se hai un vado, tes unha certeza de que ese vado, esa terra ten que estar libre. Se está libre, chamamos a policía, grúa e che levan o coche que che atranca, o que sei, non? Pois non tiñamos esa seguridade. Se non tiñamos esa seguridade, como podemos pagar por ela? Non nos parece correcto, sencillamente. Último asunto, porque xa nos quedan só uns minutiños de conversa, último asunto que non é da súa competencia estritamente, pero que, bueno, pues xa sabemos que todos os axentes sociais da cidade están opinando sobre Lavacollas, sobre política aeroportuaria, de algúns sectores xa se pide directamente o peche de Alvedro de Peinador. Vostedes como empresarios teñen falado, pois, iso da importancia de manter Lavacolla como aeroporto central de Galicia. Mobilizáronse bastante cando foi o asunto da supresión do voo de primeira hora a Madrid. Como ven agora todos estes movimentos que se están a dar en torno a Lavacolla e os outros 2 aeroportos galegos? Bueno, con respecto ao do voo, algo fíxose, pero non foi o que pensamos, porque son 3 días a semana, me parece, ou 4. Sigue nos causando un gran problema os días que non hai, porque eu mesmo xe ten que mañan temos un tema en Madrid, e hai que marchar esta tarde. Non están satisfeitos aínda ca solución acadada. Algo se fixo, pero foi un remendo do 50% máis ou menos, non estamos satisfeitos. Con respecto aos 3 aeropuertos, bueno, somos conscientes de que o sistema aeroportuario galego é moi mellorable, pero moi mellorable, creo que non falta para iso nin ir á universidade. Pero o que sí nunca nós vamos estar de acordo é con pedir o cerre e o peche de ningún aeroporto de Galicia. Eu creo que todos somos necesarios, todos facemos falta, o que temos é que organizarnos. Non cabe duda que Galicia ten que ter un aeroporto central. E temos que dicir que o aeroporto central, pois, por os motivos que foran, está en Santiago. Non vale dicir, non, pois que o poñan na Coruña, que o poñan en Vigo, que o poñan en un Forte de Lemos. Está en Santiago. Entón, eu creo que das outras cidades debemos de apoiar o aeroporto central de Galicia, que está en Santiago, repito, pero desde Santiago tampouco podemos ir en contra de Vigo ni en contra de Coruña. Que se distribuya ese sistema aeroportuario, pois Coruña tendrá que dedicarse a unha cousa, Vigo tendrá que dedicarse a outra, e Santiago tendrá que dedicarse a outra. Eu creo que ese é o sistema polo que debíamos de luchar. Non nunca pediremos o cerre de nada. A asociación do Tambre, me refiero. Sí que vamos a estar de lado do foro cívico, sí que vamos a estar de lado de quen mire pola cidade como nós. Pero de eso a pedir cierre de nada, me parece que non é a nosa labor nin o noso cometido dos empresarios. Sí que seguirán pedindo máis voos logo a Madrid de primeira hora, entendo. Pois é o que temos que facer, ese voo, pois que o faga unha compañía que o faga outra, pero, bueno, ahora con o novo director dos 3 aeroportos en conxunto, supoño que tomarán ese tema en consideración. Santiago necesita ese voo, pero impepinable, podo dicir, mellor ese voo que outros. Claro, eu miro como empresario, non miro como os que se van de viaxe ou de vacación, pero que aí tamén poden ir as outras personas. Pero ese voo para Santiago é primordial. E eu non vou todos os días, pero os días que vou nunca vin ese vuelo vacío, nunca. Coincido ao mellor que os días que iba eu iba cheo, pero a verdade é que nunca. Bueno, pois haberá que agardar, non? A ver se chegan mellores noticias por parte de Iberia Express neste caso. Moitísimas grazas, Xenel, ata outra. A vos, hasta cando veirades.
Pois isto foi todo no noso preguntoiro doxe. Recoméndolles un día máis que sigan pendentes de todo o que acontece en Santiago a través dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos mañá a partir das 8:15 con máis noticias. Moitas grazas por estaren aí.